Hola, bo día, son María, a coordinadora da biblioteca da Escola Infantil de Barrio Novo, en Pastoriza, Arteixo. E nada, este é o noso espazo fedelleiro. Nesta escola temos dous espazos, o espazo da biblioteca e o espazo creativo, que levamos a cabo despois de entrar a formar parte do proxecto Liados. Dentro deste espazo temos este que sería o rincón un pouco máis maker, de que temos os robots, os escorbabots, os robots, un pouquiño todo este traballo. Hola, eu son Lara, son a mestra da aula de cuarto de educación infantil. E para poder aproveitar os recursos do centro, decidimos facer un recanto que chamamos Biblioteca Creativa e nutrilo un pouco dunha pequena representación do que temos tanto na biblioteca como no espazo fedelleiro. Temos a mesa de luz, temos unha pequena biblioteca de aula, os escornabots e o iPad. Deste xeito, os menos de 3 anos poden vir individualmente e poder explicar e facilitar aqueles contidos referente a toda a cultura maker. Bueno, pois eu son Silvia, son unha titora de 5 anos. En aula de 5 anos contamos con un rincón TIC, ao que poden vir 4 nenos. Nese rincón TIC contamos con un panel luminoso, 2 tablets e unha pizarra digital e interactiva, onde os nenos poderán xogar libremente e de maneira individual. Eu son Aida, a directora por ausencia, e tamén son a especialista de educación e linguaxe do centro. E volvo a falar como fixemos o préstamo tanto de aula como de biblioteca. Como este curso temos aulas estanco e non podemos mezclar o alumnado, fixemos quendas tanto para vir á biblioteca como para vir á biblio polas tardes. Así se establece en unha semana en distintos días para cada aula. Temos 3 aulas, pois un día veñen os de 3, outros de 4 e outros de 5. Na nosa biblioteca propoñemos ateliers creativos nos que tenemos unha proposta para que os nenos e nenas suban na súa quenda o día da semana que lle toque. Ademais, temos un montón de actividades sistemáticas como a poesía express ou os vendres ben curta. Todas esas actividades seguímolas levando a cabo a través deste medio. Por exemplo, esta semana temos montado un atelier de Samaí onde os nenos e nenas poden vir a vídeo a desenterrar un conto. Así que decidimos, aparte de levar material para as aulas, tamén ter un material na biblia, un material do recurso creativo. Dende unha mesa multitáctil hasta materiais manipulativos, de xogos, de pensamento matemático ou computacional.